A nosa identidade é o resultado da mestura da tradición enraizada, da cultura propia e do berce das raíces, cun amor apaixoado, cun afecto resolto e cunha determinación presente. Somos aqueles que teñen por deber amamantar as orixes, facendo que medren, sen atrancos. Enleamos os pés ao ritmo da medra, mentres as mans baten para xerar presenza dentro e fora dos lindes, para encher corpo e corazón realzando o orgullo san do que estamos feitos. Sabemos que ti tamén compartes ese orgullo. Certamente, ti tamén és parte disto. Nós ensinámosche a expresalo. Asociación Cultural Troula do Ortegal. Curso 2022-2023.